Falamos agora dun elemento case imprescindible nas casas do rural, as cociñas de leña ou tamén coñecidas como a cociña económica. Pero non vayan pensar que son cousa do pasado porque, segundo os vendedores, estas cociñas nunca deixaron de venderse e ata volven estar de moda. É unha das cociñas máis modernas que temos. Que busca a xente cando ven mercar unha cociña de leña? Pois, por un lado, que sea eficiente e, por outro lado, tamén que sea bonita, que quede ben cos tempos modernos, que non desentone. Moitos se teñen modernizado as cociñas de leña, tamén coñecidas como económicas. Os vendedores din que se seguen mercando porque nunca pasaron de moda. Sí, cada vez máis, porque ao final tendemos sempre o ecolóxico e a cociña de leña nunca deixou de selo e vai no ser sempre. A cociña económica nunca se deixou de vender. É un artículo que véndese desde xaneiro a decembro. Modernizáronse moitísimo, sobre todo o tema dos amarres, a placa tamén, é dicir, as placas antes eran máis de ferro, agora son o acero inoxidable, ou vitrocerámica tamén. E cales son as súas vantaxes? Con leña quentamos a estancia onde estamos, quentamos a cociña para facer a comida, é unha opción que non é en todas as cociñas, pero a opción de facer a calefactora, co que podemos quentar os radiadores de toda a vivenda, ten todas as ventaxas, encima a nivel económico, só leva leña, non consume gas, non consume enerxía. E teñen pouco mantemento, tan só hai que acordarse de retirarlles a cinza que se acumula. Ademais, teñen algo de nostálxico cando lembramos esas comidas da avoa que facía na cociña de leña.